Mirou pola fiestra. Vía esa carpa do circo que se erguía entre os carballos do feiral. Está castigado. Cando el saia, a sesión da tarde terá rematado xa, e despois de cear non o deixarán ir. A cousa comezou por culpa dunha aposta. Os de quinto estudiaban na aula 2, que tiña acceso directo desde o portal sen pasar polas demais dependencias do colexio. Podían ver a rúa e meterse cas rapazas que pasaban sin que ninguén os vixiase. Cando viron a Ane, avisárono. «Mira a Francesiña do circo!» El coñeceuna de casualidade. Unha tarde, a eso das 6, achegáraselle unha rapaciña loira de melenas longas vestida cun pantalón curto. Con acento francés preguntoulle onde podería atopar un médico. Acompañouna. Polo camiño, ela díxolle que era trapecista do circo e que o seu pai, que se atopaba un pouco mal, pedira que lle levasen un médico. E el apenas falou. Ao chegaren á clínica indicoulle aquí é. Ela deulle as grazas e convidouna a pasar pola taquilla, onde lle facilitarían un par de entradas para a función das 8. Foi. Antes de se subir ao trapecio, a rapaza vestida de pescadora cantou. Na metade da canción dirixiuse á butaca que ocupaba el e botoulle o sedal da cana mentres lle dicía entre os risos de todos «Pica, pica, meu peixiño!». Volvéronse a topar ao día seguinte. Despois víronse todos os días. Pasaban as tardes no río, deitábanse na area, soterrábanse, nadaban. E ela faláballe de Marsella, da súa infancia. El pechaba os ollos e imaginaba aquela rúa fronte do porto. Os barcos que Ane despedía cun pano branco desde o fallado a tía Françoise Jules. Como sería aquel Jules que lle dera o seu primeiro bico no portal? Sentiu os beizos dela que se pousaban nos seus. Foi como un trallazo. Unha ledicia branca que nacía de dentro do corazón. Despois bicáronse moitas veces, e ela apoiou a súa cabeza no peito del. Pronto correu a noticia de que se vían no río. Na casa rifáranlle. O que faltaba, dixera o seu pai, un fillo titiriteiro. Pero seguíanse vendo as agachadas. Hoxe, os compañeiros de quinto desafiárano. «A que non és home de subila pa aquí?» Non o dubidou. Asomouse á fiestra e chamouna. «Ane!» Subiu. Recibiuna no vestíbulo e metéronse no laboratorio. Pecharon a porta por dentro e taparon o buraco da pechadura cun anaquiño de papel. Os de quinto armaban barullo fora. El ensinoulle as bolboretas, as pedras, os lagartos e as cobras metidos en formol. Pediulle un alfinete e picouse un dedo, e despois amosoulle o sangue a través do microscopio. «Sabes unha cousa?» dixo ela. «Que?» «Que nos imos mañá». Colleuna pola cintura e bicouna, e xusto naquel momento chegou o director. Cando saia, será xa de noite e terase que ir para casa sen vela, sen lle explicar, sen lle dicir o que aconteceu. E despois de cear dirá, «Quero ir ao circo». E o seu pai responderá, «Non». Entón irá á cama e pensará, «Os vellos non saben». E os vellos non tan vellos no seu cuarto nin sequera se lembrarán dele máis da Francesiña Ane. E el a tardar en dormir. Mais dormirá. Dormirá. Mañá, ao se erguer, sentirase triste. Máis triste que ninguén. E que será de Ane? Non a volverá a ver. Nunca máis. Nunca. Ergueuse moi cedo. Marchou correndo ao campo da feira. No sitio do circo só quedaba un redondel.